suficientes, porque se fan a mellor rúas estupendas peatonalizadas sin poñer unha alternativa para poñer ir a pé, o ten que dicir. Si faltan infraestructuras, porque seremos os últimos en ter, digamos, o tren de alta velocidade, o ten que dicir. É dicir, que esa defensa dos intereses é para todo. Hoxe estaba comentando por un exemplo que ocorre na miña familia, eu que sei, porque a Cámara despois pode hacer cursos de formación, asesoramiento, ventanilla única, ten mil cousas que facer en pequeno, a parte da defensa de seus intereses, e que hasta ahora prácticamente queremos que se pode facer moito máis. Por exemplo, en unha época de paro gravísima, o sector pesqueiro ten, e o sector da navegación, ten un camiño moi aberto, patrones de pesca, patrones de embarcacións de recreo, equipos de buceo, moito... Bueno, pois se vive de espaldas a Escola Náutico-Pesqueira. Se alguén quere facer carnicería en esta comarca, non se dá un curso de carnicería. E así, miles de cousas que hai que profundizar máis. Temos que abrir a portas da Cámara para que lle chegue a maioría de todos, e sobre todo, eu estou falando pos autónomos, porque as sociedades se move mellor, pero o autónomo está totalmente desamparado, ¿no? Claro, los más desprotegidos han sido los autónomos y las pequeñas y medianas empresas en estos años. Totalmente. ¿Y usted ha estado hablando ya, se han mantenido conversaciones con...? Sí, a ver, xa as tiña como alcalde. Tú date conta que como alcalde, nosotros dicen que bueno, non valgo para a Cámara, eu valgo para o que valgo, a mellor non valgo para dirigir unha industria porque non me metí en ese camiño, pero que sí, nadie pode dicir que con meus fallos, que tamén os tuven, pero que se non fora hoxe Narón, esta comarca sería un páramo industrial total. Se non está tamén, non hai que quitarlle o mérito a Penaporreira ou a Vilar do Colo, que foron temas que saliron despois de Río do Pozo e que é normal, pero que tengamos aí 2 millóns de metros cuadrados e, sobre todo, que os teñamos casi prácticamente cheos. Entón, as conversacións que tuven co pequeno e mediano empresario, as dificultades para abrir unha industria, o guialo para onde teñen que vir os créditos, a denuncia e moitas veces a presión para que a banca abrira financiacións, é que eso conozco ao dedillo. E a Cámara ten que estar aí, porque pon, fíjate, volvo a repetir, defensa dos intereses do comercio, da industria. E a defensa dos intereses, pois é tamén poñer en denuncia cando unha licencia en un ayuntamiento tarda 2 anos, Concho, para abrir, pois, a mellor un pequeno comercio. Pois, imagínate ti, eso é inoperancia dunha administración pública. Ou cando a Xunta de Galicia tarda 2 anos, con os temas ora medioambientales e tanta, digamos, papeleo que lles poñen, para que, por exemplo, unha central de biodiesel que se estaba poñendo en Narón, pois, casi ano e medio para ter licencia. A Cámara ten que salir en defensa, non só o Concello, sino a Cámara. Eu creo que é apasionante o traballo que se pode facer aí, é moi ilusionante, non? Por lo menos se ve que ustedes tienen un compromiso de no lavarse las manos, pero en ninguno de los campos. Pero xa nunca o fixen. Outro día me dicían, usted parece que vai, non se saben que vai, é unha cobardía. Dixen, mira, eu estuve 30 anos dedicado ao Concello de Narón, dos cales casi 25 fun alcalde, e antes primer teniente alcalde. Sufrín incomprensións, sufrín de todo. E nunca nadie me tachou de cobarde, inclusive en situacións moi difíciles. Eu conozco as dificultades que ten o comercio e a industria para salir diante. Te vou poñer un exemplo. Fai un mes, un grupo de empresarios de Río do Pozo que se dedica ao sector naval e que están traballando moito con Noruega porque teñen unha tecnología importante en electrónica, en informática, muitísimo, que era para falar moito tempo, e que agora están conectados con Australia, nos chamaron e tal, para ir a unhos astilleros enormes que están facendo en Pernambuco, en Brasil. Tuveron que pedirlle a Corina Porro, que é a presidenta do Puerto de Vigo, para que os deixara acompañar, para ir ali, porque de Ferrol, de súa Cámara, non tiña previsto ningunha visita deste tipo. Non sei se... Mira, en tempos de crisis, o empresario se ten que abrir, porque, ao mellor, digamos, o seu entorno encontra moitas dificultades para levar a empresa adiante. E hai unha serie de países do mundo que están emergendo, que están salindo para adiante. A ver, o exemplo exagerado é Amancio Ortega. Se Amancio Ortega nos abrira a Europa e o mundo, pois Zara non era o que é.
Me estás entendendo? Sí. E aquí hai empresas en Narón, en a comarca, que se teñen que abrir porque teñen tecnología, porque poden competir, e a Cámara ten que ir con eles, abrindo ese espacio, interferindo nas outras cámaras de comercio dos outros países, poñendo en contactos empresarios, facilitando co Banco Exterior de España de os créditos, é que é un camiño moi largo para en unha entrevista explicarlo así, non? Pero vamos, que los tiene que apoyar y acompañar y ayudar. Totalmente, porque é a defensa dos intereses, pero inclusive dos intereses de onde estou aquí falando ahora mismo, que tamén paga a Cámara de Comercio. Entonces tamén ten que recurrir si hai un problema que, bueno, é unha broma, pero non así, bueno, de canal digital, se dá, non se dá, bueno, pues a ver, no, entonces se a xente se identifica, se o pequeno comerciante da plaza, se o señor que ten na calle Madalena e que ve que eso lle cae na ruína, se na calle Galiano, que é onde eu vivín hasta que me casei, hasta os 25 anos, e vexo, cando entro por esa plaza de España inacabada, a ruína de máis da mitad dos baixos, pero é que nadie sale en defensa desta xente. Non é que o vayas a arreglar, que non tes, pero pois que denuncialo, e se o alcalde de Ferrol, sea quen sea, ou a Diputación, sea quen sea, ou da Xunta, sea quen sea, hai que facer unha roda de prensa e abrir os ollos para que a xente, cando vaya a votar, sepa o que decida, hai que dicirlo. Pues Xoán Gato, muchas gracias por acompañarnos esta tarde en Espacio Abierto. Gracias, cando que irades. Y mucha suerte en esta aventura. Pues moitas gracias a vosotros, moitas gracias. Bueno, y ustedes ya saben que estaremos aquí mañana de nuevo en Espacio Abierto. Les esperamos.